Había unha vez un vello castiñeiro que erguía as súas polas no medio do parque. A vella árbore se alocaba día e noite, presa dunha profunda tristura. Cada vez que o vento guindaba ao chan algunha das súas folliñas, o castiñeiro rompía a chorar igual que se cortasen de raíz. Un día, a primeiros de novembro, comezou a soprar un aire frío e as últimas follas do castiñeiro comezaron a desprenderse das ramas. Unhas lixábanse na lama, outras pisábanas os nenos, e as menos afortunadas ían parar ao caldeiro do lixo, recollidas polo varredor municipal. O aire argalleiro rodeaba o vello castiñeiro con alegres cantos. O outono chegou, amarelo e marrón, e as follas das polas a herba guindou. Amoucado pola arrogancia do aire, o vello castiñeiro vía como a cada acometida do burrón visitante as súas ramas ían espíndose máis e máis a cada paso. O outono chegou, amarelo e marrón, e as follas das polas a herba guindou. Todas as follas caeron, todas menos dúas pequenas folliñas que, penduradas das ramas, apertaban o seu rabiño con forza, tratando de evitar o fatal desenlace. Non querían lixarse de lá, tampouco querían que os nenos as pisasen e moito menos terminar no caldeiro do lixo. Cada vez que viña un refacho de aire, agarrábanse co seu rabo fortemente á rama, dicindo: Soparás, ai, soparás, pero nunca nos levarás. O vello castiñeiro miraba para as dúas folliñas, orgulloso da súa teimosía. E contaxiado polo seu exemplo de valentía, replicaba con entusiasmo ao aire bufón. A chuvia batendo, as nubes correndo e o aire burlón nos sopra un pemento. Ja, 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 ja. O aire, avergoñado polas palabras do vello castiñeiro e a fouteza da parella de folliñas, decidiu chamar a súa curmá, a Xistra. Curmá, encárgate ti delas. Fai caer da árbore a ese par de teimudas. Non. Moi ben, iso está feito, quísete aprender. Pero a Xistra soprou, soprou e resoprou sen obter máis resultado co seu curmán, o aire. As dúas folliñas seguían subidas ao máis alto do vello castiñeiro. Humillada por tan vergoñenta derrota, a Xistra dirixiuse ao seu curmán, o furacán, para tratar de arrincar as folliñas da rama. Non teñas piedade con elas, arrincas, metes ese par de teimudas no máis profunda lagoa. Será un placer, iso ben para min. E así foi como o furacán comezou furioso a sacudir as ramas do vello castiñeiro. Xusto antes do fatal desenlace, a folliña máis grande díxolle a máis pequeniña: Que che parece se lle pedimos a aquela andoriña que nos leve limpia ao niño? A folliña pequeña asentiu con ledicia. Paréceme unha idea estupenda. A feliz parella soltou o seu rabiño do castiñeiro e voou en compañía da andoriña ata quedar adurmiñada na calor do seu niño. O vello castiñeiro, apesarado pola marcha das dúas folliñas, pero conmovido polo seu exemplo de coraxe, comezou a berrar aos catro ventos. A chuvia batendo, as nubes correndo e o aire.